como outro calquera, na casa do señor Bentón, no día de San Maín, 31 de outubro. Ai, teño moito somo, vou dormir. E despois apareceu a bruxa Maruxa. Chegou a papá! Ai, que medo. Basta de excusas! Te vou a levar ao bosque encantado. No. Bien, voy a coger unas pocas castañas. Espera aí. E non te vayas. Que medo, quen me salvará? De repente chegou un monstro verde blandés. Ola, eu me chamo o monstro verde blandengue e nosotros te salvaremos. Ola, eu me chamo monstro de 3 ollos, eu tamén te salvarei. Xa vuelto! Ei, que facedes aquí? Os vou a papar os tres! Venid aquí! Ai, que medo! Os vou a papar! Ei, esperade! Que tengo que dar as castañas! E colorín colorado, este conto nun día calquera de San Maín, no monte da Curota, apareceu un dragón chamado Tabirón. Oh, que se deteño. Oh, vou a ver se encontro un pouquiño de auga. Entón apareceron dous zombies. Ai, tengo moita fame, vamos comerte. Vouche comer, teño moita fame, eu primeiro. Entón apareceu un robot chamado Robocín. Imos, Tabirón, ímonos. E no camiño os dous, o robociño e o dragón, o dragón botou moito lume pola boca e fixo unha explosión. E entón os dous zombies escaparon a correr. Ai, como queima! Este dragón nos quere matar. Un día moi fermoso nun campo preto do Pobro do Caramiñal. La. É un día moi bo para voar. A fada Lucía encontrouse coa rá mariña. Hola, Odia, que tal estás? Ben. E de súpeto viñeron o lobisome e o vampiro. Os vou a chupar o sangue. Os vou a morder. Aquí seguro que non nos van a encontrar. Aquí seguro que non nos van a encontrar. Nos encontraron. Tranquila, voy a hacer una magia para que un hechizo para que sean nuestros amigos para siempre. Abracadabra, pata de cabra, que sean nuestros amigos para siempre.
Tarán. Hola. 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 Colorín colorado, esta historia rematou. Era un día nos amaían no deserto do Gobi. Estaba un esquío, o esquío foi dando un paseiño. Ai, que sede teño, voy a ver se hai un casiño de sombra. Hola, boa tarde. Hola, boa tarde. Gostaríate buscar un cachiño de sombra? Sí. Vamos, por aí. Mira, unha casa. Pero vamos a darle na porta. Sí. Toc, toc. Bo día. Ai, que medo, que medo. Sabes de min? Quen? Invitas a tomar un xeado a miña casa. Vale, moitas grazas. E colorín Colorado. Que ben estou. Tatari, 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 tatari. Ah, unha cova. De onde habrá saído? Pasa, que teño fame. Non. Sé. Que quero comer? que non quero que me comas. Pois te voy a comer. Vas a ser miña cena. Que che pasa, neniña? Un monstro quere comerme. Sí, a quero comer. Eu teño maxia. Os teus poderes non me fan nada. Como? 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 Acabarei contigo. No, sabor. Xa acabei co monstro. Había unha vez un mono, un esqueleto e un zombi que vivían nunha cidade encantada. O mono era moi malo e dedicábase a asustar ao esqueleto e ao zombi. Esqueleto, zombi, vou vos papar. Non nos papes. Déixanos en paz. Faremos o que nos pidas para que non nos papes. Pois entón tedes que asustar a todos os nenos do pobo e non vos paparei. Vale, Momo, faremos o que ti pidas. Entón, esqueleto e zombi foron a asustar os nenos do pobo na noite dos amarillos. Ar, nenas e nenos fora do pobo. Pero no pobo había un neno moi valente que se chamaba Xoán, que foi asustar a Momo con un coitelo que lle dou seu pai. Entón, Momo escapou
correndo e asustado, e todos os nenos do pobo xunto con Esqueleto e Zombi celebraron a festa de Samaín facendo castañas asadas.